Esa Champions, pero O que? Veña, véxovolo Quito. complicado, eh. Venga, que vamos, senón isto non Ah, acaba. sí, Eu non sou do Madrid. Que buenas tardes. Parece, tes un carácter do Madrid, totalmente. Bueno. Del Barça. Tes o carácter do Madrid. Acaba, se non non arrancamos hoxe, vamos Mete o tarde. bandullo pa dentro. Pero sabes que non quero. Hai que aguantarvos ao Vasco o dolor de cabeza que teño hoxe. Buah. Logo, decidicho. Existe el paracetamol. Sí, comeza a portería. Ahora. Boas tardes, estamos unha semana máis aquí na Televisión do Carballiño pa falar algo do fútbol nacional. E esta semana temos unha semana un pouquiño triste pa algúns, a outros un pouquiño máis contentos. Vamos intentar analizar un pouquiño como están os ánimos dos aficionados de aquí dos meus compañeiros. Guerra, non creo que este moi contento esta semana. Guerra, boas tardes. Boas tardes a todos e a todas. A verdad que foron moi malos resultados pa todos os equipos, Atlético Madrid, Real Madrid, Barcelona, Celta, Betis. A ver si Betis, a ver si na Liga o Deportivo que xoga dá unha alegría, pero foi verdad que foi algo. Pero tú a semana pasada dicías 1-3. Bueno, hombre, eu confío, pero eu que sei, non non foi pudo posible, ser, non. Non pudo bueno, ser. e ahora imos pa aquí pa miña esquerda que estuvo aquí por alá polas terras andaluces, Mario, pero Bueno, la vida sigue. Pero sigue, la vida sigue, non? La vida sigue, ya salió el sol otra vez y a pensar en lo que nos queda. Pensar na Champions, non? Es lo que hay, no nos podemos quedar estancados ahora. Nos quedan tres partidos para soñar. Pa soñar, non? E como lo ves? Pues complicado, porque los equipos que quedan, obviamente, estamos entre los cuatro mejores equipos de Europa y ahora pues ya no nada va a ser fácil. Bueno, e aquí á miña izquerda tamén teño aquí a Leo, que nin contento nin triste, como estás? A ver, No, porque bueno, eliminaron ao Barça, o Atlético de Madrid. Como seguidor del Barça, la eliminación en Champions fue un palo importante. Yo sinceramente creí que el Barça iba a pasar. Ahora queda la Liga, que está prácticamente sentenciada, con lo cual, bueno, pues como dice aquí el compañero, hay que seguir para Hai que seguir pa. E aquí á miña dereita outra que pasáchelo mal, non, Erika? Boas tardes. Sí. Pasáchelo. Sí, eu creo que pequei do mismo que pecou o equipo. Eu creo que pecamos todos de dalo por feito. Mira, dábase moito máis por feito a Copa que incluso chegar ás semifinales da Champions e eu creo que se pecou deso. Bueno, e ahora vamos a saludar aquí ao meu amigo Chema. Boas tardes. Boas tardes. O Depor xoga, aínda non xogou, non sabemos Xoga como. ahora, dentro un pouco. Dentro un pouco xoga. Sí, de feito, chámanme a mí, me dice, calienta que igual sales na segunda parte. Bueno, pero é fundamental a victoria hoxe, eh? É fundamental. Eu creo que o Depor está en un dilema importante. Ojalá non teña que arrepentirse dos dos puntos que perdeu contra o Huesca, porque están aí moi xuntiños, e desde logo, supoño que os analizarías outro día, o partido do Huesca, a primeira parte é lamentable por Non, parte xa analizamos outro día, foi moi malo. por parte do entrenador e tal. E eu confío en que hoxe gane. Pero visto lo visto que o Mirandés leva cinco partidos, é dicir, facendo bons resultados, non perdeu, bueno, pois vai a ver que en Riazor volva a empatar ou perder o Deportivo, sería unha catástrofe. Pero bueno, pero eu confío en que o que quede, pois que estea á altura das circunstancias. Un partido clave. Pero non está sendo competitivo no aspecto de dar esa diferencia ao respecto do resto. Si queremos estar entre os dous primeiros, pois hai que dar o trei máis. No, pero bueno, eu confío que hoxe gane, claro. Hoxe hai que ganar, porque Hombre, senón pero é que se non ganas agora co que vai de penúltimo, estamos con ten 61 puntos, Pois sí, estes sí. tres poñeras segundo no, con 64. A única cousa que ten que co Almería favorécelle O gol average. O gol average, sí, porque empataran en Coruña, pero o Deportivo ganou en Almería, non? Entón, bueno, pois eso, pero ese é o chocolate do loro, eso non vai pa nada, non? Ten que ir ahora aquí, despois vai a Burgos e terá que ganar en Burgos, si realmente quere estar aí. Non podes Fíjate esperar o que está fan o resto. A tres puntos del ascenso directo Sí. y a tres puntos de quedarse fuera Claro. de la promoción. De promoción. Hay ocho equipos en 10 puntos. Sí, están aí. No, a clasificación que estou vendo ahora aquí, a da segunda é Moi complicada. Oh, Sí, está moi sí, complicada. Está complicada, complicada, no, o siguiente. Guerra, que tú eres sempre fuches futurista, así. No, eu penso que ten unha, referente ao Deportivo, pois ten un algo a favor deles, que dependen deles. Claro. Eles ganando, todo sube. Máis fácil, imposible. Uno máis uno son dous. Eles teñen que ganar todos os partidos, que vai estar complicado, porque é o que estades falando moi ben. A clasificación está moi apretada, pero ten esa ventaxa sobre os demais, o Santander supoño que vai subir xa, e o Deportivo, eso, con que gane todo, sube a primeira división. Houbo un resultado que chamou un pouco a atención, que o Santander lle ganou, creo que foron 5-1 ao Almería. Sí, é unha que témolo falado noutros programas, é unha categoría super igualada. Sí. Eu creo que hasta octavo a semana pasada podía optar calquera a promoción, entonces O Almería e Málaga iban empatados e ganou o Almería no minuto 91. Sí. É dicir, que están andan No, é que estou mirando aquí clasificación, e o octavo que é o Eibar ten 58 puntos. Tres menos que en Depor. Ten 58, Claro. e despois o Depor, que está de cuarto, ten 61 puntos. E o Castellón tamén 61. E o Almería ten 64. Isto Cada jornada pode ser un volco. Bueno, 61 é un partido menos que se xoga ahora. Sí, bueno, claro, estamos falando de 61 E acaba partidos rápido menos. que teño sí. que ir pa lá. Xa quere marcharche, mas xa estás nervioso, non? No, a estas alturas xa é difícil é me poñer difícil. nervioso. Bueno, Mari, tú que opinas? Como ves este embrollo que hai na segunda? Porque isto... Bueno, una locura. Sí. Pero lo que ya venimos diciendo en otros programas, para mí el Deportivo, ganando lo que tiene en casa y sacando lo que pueda fuera, va a ser un equipo de playoff seguro. Yo creo que el otro día en Huesca, que sí que no se jugó bien la primera parte y que parece que perdieron 3 puntos, pero también dije que ese punto que sabe a poco, igual a final de temporada se valora. Sí, se cara sabe moito. Entonces tiene que sumar todo lo posible. A partir de ahora cada punto fuera de casa tiene que estar bienvenido y todo lo que quede, todo lo que le quede de jugar en casa tiene que intentar ganarlo sí o sí. A ver, tamén hai que poñer en valor o Deportivo porque parece que xa non nos acordamos que queda moi lonxe, pero hai dúas temporadas estaba vindo aquí a Espiñedo a xogar. O sea, sí. Quero decir, está xogando por un ascenso a primeira división cando hai dous Cando hai anos estaban aquí Estaba en Espiñedo. Estábamos Sí. Entonces, bueno, hai que ter en conta tamén ese salto cualitativo que deu e despois que a temporada pa segunda é moi larga. Moi longa, É moi longa, sí. Entón hai que tamén que teña unha plantilla que teña unha plantilla larga para poder E repoñer compensada. forzas compensada, pois tamén eso se vai notar a final Estáse da notando temporada. tamén un pouco o de Mella Sí, o que falamos e moitas Yeremay. semanas xa. Yeremay está salindo daquela maneira, que non está pa xogar Sí. dende o principio, e eso nótase porque hoxe, digamos que é un dos xogadores determinantes nesta categoría, eh? E bueno, pero en todo caso parece que os que están xogando pois poden levar Sí, pero o a bo ascenso, porto. o que falamos xa moitas veces, se te metes entre os dous primeiros, porque despois xa o playoff, Sí, eso eso É como ir a penaltis. Sí, eso, eso é un- Como ir a penaltis. Os penaltis non nos vou recordar, recordámonos Eso era despois. posibilidad del Atlético de Madrid, non? Nos recordámonos despois. Bueno, ahora vamos pasar xa, se vos parece, ao máis reciente. Digo, o que pasou o outro día na final da Copa do Rei, entre a Real Sociedad e o Atlético de Madrid, que o resultado xa o vistes todos. As penaltis é unha lotería. Pero vos como vistes o partido? Eu penso que foi Empeza a guerra ou dámoslle permiso, ou dámoslle No, primeira palabra a No, a mí dáme, No, que hable. Dalle guerra. Eu penso que a primeira parte foi pa Real Sociedad e a segunda po Atlético Madrid. O Atlético Madrid tampouco tuvo a fortuna na segunda parte de meter dous goles que eran empuxalos, e eso tamén penaliza. E despois xa claro, as penaltis eso, eso é suerte, eso cara ou cruz, eu que sei. Entonces eso, pero penso que foi unha parte pa cada equipo. A primeira pa Real Sociedad e a segunda pa Atlético Madrid. E na prórroga? Na prórroga, pois cando que vai quedando menos de prórroga, pois ningún equipo dos dous arriesga, xa vai na primeira parte da prórroga un pouco, pero despois xa a segunda normalmente os equipos pois teñen medo e non arriesgan moito a perder o partido. Entonces a segunda parte da prórroga pois foi non foi unha na cal houbera ocasións de ambos equipos, o sea. Non, creo que houbo dúas do Atlético de Madrid. Na primeira parte. E unha da Real, e unha da Real. Pero eu creo que na primeira parte da prórroga houbo dúas ocasións do No, pero Sí. eu estou dicindo unha a escuadra que mandou Julián Álvarez. Yo que quitou o porteiro ali cunha mao así Sí, sí, no, pero correcto. Pero no que é na segunda parte da prórroga, pois os equipos xa baixan o nivel para non perder o partido. E por el desgaste. Por desgaste e que hai canguelo, porque sabes que se meten un gol, estará jodido. Entonces ambos os dous pois esperaron a suerte das penaltis e en este caso pois foi pa Real Sociedad e o Atlético de Madrid ten que aprender destes partidos para poder chegar lexos na Champions, nada máis, non lle queda outra. Bueno, eu como vin, é dicir, eu esperaba un pouco máis do Atlético Madrid, inda que tamén digo que pudo haber ganado, tranquilamente. Pero penso que non foi ambicioso e é un pouco, digamos, sobre todo se viu na prórroga, no? Con independencia de que pudo ganar e tal, pero a mí dáme a impresión de que lle faltou algo, non? Porque eu daba por feito que o Atlético Madrid iba a ganar. Que era o equipo grande. Sí, iba a ganar, non? Entonces, sí, efectivamente, a Real Sociedad xogou razonablemente ben, sí, pero hubo varias cuestións aí, é dicir, que eu creo que debía de ser máis incisivo na prórroga, é a miña opinión. Hombre, hay que reconocer que no es normal que al minuto te veas 0-1. Sí. Eso condicionó mucho el partido. Ni un minuto. Un minuto, non? 15 segundos. Sí. Entonces, 15 claro, segundos. 15 segundos. Eso rompe cualquier esquema y cualquier previsión del partido. Sí. Ahora bien, si tú ves la plantilla de uno y otro, el presupuesto de uno y otro, comparas jugador con jugador, el Atlético de Madrid a mí me decepcionó. Bueno, Creo que el Atlético, por plantilla, tenía que hacer mucho más fútbol, crear muchas más ocasiones, tener mucho más dominio del balón. En la primera parte creo que el Real, lo que dices tú, fue mejor. Luego en la segunda parte sí, el Atlético tuvo posesión, tuvo dominio, pero tampoco tuvo tantas ocasiones. De hecho, el gol fue una jugada aislada de Julián, no fue una jugada Sí, bueno. combinada. Bueno, No, o primeiro gol foi combinado, eh. No, fue una jugada de No, o que marcou Luzma. No, el habla el segundo, Ah, el habla del segundo, el habla del segundo. Sí, pero o primeiro foi unha xugada. Sí, o primeiro foi unha xogada combinada. Ah, sí. A mí me parece Pase que mismo, en una final, obviamente importa la plantilla que tú tengas, pero se igualan mucho más las fuerzas. Es decir, es un partido, por ejemplo, el Barcelona tiene mil veces mejor equipo que el Atlético de Madrid, tendrá más presupuesto que el Atlético de Madrid y quedó fuera con el Atlético de Madrid. Entonces, Yo mil veces no lo veo esa diferencia entre el Atlético a y mí el me parece Barça, que la diferencia que hay entre Real Sociedad y Atlético de Madrid es más o menos la misma que hay entre Barcelona y Atlético de Madrid. O sea, no me parece tampoco tan descabellado. Es una final, la puedes perder, la puedes ganar, las fuerzas todas se igualan. Me pareció también, como dijo Guerra, que la primera parte la Real Sociedad sí que jugó un buen partido y que la segunda parte nosotros tuvimos el dominio sin hasta el gol tener ocasiones muy claras. Es decir, después del gol me pareció que el Atlético de Madrid, que pudo haberse llevado el partido antes de llegar a la prórroga, porque fallamos una de Cardoso en el minuto 90, Y Baena. una de Baena clarísima, que remata arriba, con la portería semivacía. Me parece que el partido no se te puede poner en una final en el segundo 13 1-0 de un saque de centro, porque se no Eso que lle pregunten ao Barça, No, Mario. no te lo Eso que puedes lle pregunten ao permitir. Barça, que o Barça tamén no primeiro 1-2 sempre calca. Bueno, pero eso sí que condiciona, eso es verdad. Se condiciona la final. Pero en una final Bueno, es que se igualan todas las os fuerzas. dous goles da Real condicionaron, porque son os dous goles que son nos minutos que máis che poden facer daño, psicolóxicamente sobre todo, que o primeiro minuto de partido que xa empezas en contra e despois xusto antes de ir ao descanso, que é nun momento no que, bueno, si te vas ao descanso empatado, xa parece que entras á segunda parte de outra maneira. De todas formas, a mí me llama la atención, ves el partido, el Atlético empata a unos y da un paso atrás. Lo que hace siempre el Cholo. Eu non vin eso. Yo Eu tampouco neste lo vi. partido En la non vin primera eso. Mira que é parte, unha crítica que yo sempre tampouco fago lo vi Cholo, así. é En la unha primera parte crítica por el así que gol sempre fago. se volvió a echar atrás. Non, eu non vin eso. Eu neste partido non vin eso, Yo sí. desde logo. Erika, o Atlético de Madrid ten un gran problema. Habitualmente sí, pero eu neste partido non o vin. No, pero Vin unha Real Sociedad moi estruturada, que xogou o partido que tiña que xogar, xogou con todas as armas, dende logo desde que chegou este entrenador. Si che estuvera a principio de temporada veríamos en que sitio da tabla estaba a Real Sociedad, probablemente loitando por un espacio en Champions. E desde logo fixeron un gran partido a Real Sociedad. Si é certo que eu creo que o Atleti entrou relaxado, non entrou con esa tensión, porque o primeiro gol foron tres fallos garrafales. E que o último, Ruggeri nin siquera saltou. É un tipo No, bastante pero máis alto, nin siquera saltou, o ao sea, final reaccionou, pero por suposto que aquilo supo non iba reaccionar, a pero eu ser. véxolle un problema pero bastante grave é cando se pon por diante, que iso aí ten moita razón e comparto totalmente con Leo. O Atlético de Madrid mete un gol e dá un paso atrás, non quere o balón. Outro día, perdendo o 0-1 e 1-0 coa Real Sociedad e despois xa 2-1, empezou a ter dominio de balón e atacou. O Atlético de Madrid realmente sabe xogar a fútbol, o que pasa é que cando marcan, dan o paso pa atrás, renuncian ao balón. No, pero o outro día, como Y no sempre fue así, fomos porque de por hecho detrás. metimos el 2-2 y no nos metimos atrás, No. fuimos a por el Sí, siguiente. correcto. Ya, pero sí, neste partido pero al foi minuto así, 82 neste más o partido menos, non 80. fixo de En el sempre. 1-1 y en el 2 No. y en el 2 en el 1-1. Bueno, neste partido non, un 2-1, bueno, si atacou, pero normalmente Normalmente, pero neste partido nos non foi así. O Atlético fai eso. Sí, é eu dicir, sempre o digo, eu prefiero empezar perdendo como no Real e remontar que marque o Atleti no primeiro minuto porque despois metémonos atrás. Eso é así, pero Sí. neste partido non sucedeu eso. Non sucedeu eso. E eu vinlle moi pouca intensidade, non sei se a alineación foi exactamente a correcta. Hubo moitos xogadores que para min estiveron moi floxos, moi floxos. E sei que hai debate, pero para min Giuliano non estuvo á altura do que suele ser Giuliano. Nahuel Molina, bueno, por esa banda perdía no, pero balóns. tendes aí un que é espectacular, que é o Marcos Llorente, como anda Llorente, ese tío. sí, e salvounos un gol, vaya, sí, pero vaya que gol como que salvou, anda ese pero o que chaval? pasa é que Llorente acabou por romper. A ver, Sí. Notouse que viñamos de Sorloth, que tamén fixo un partido para min nefasto. Sí. Sorloth e ai, Dios mío, Lookman. Lookman, eu critiquei o cambio, pero parece ser que están medios tocados os dous e que están entrenando aparte, Sí, que entonces non están o vou a entre os dous. criticar. En aquel momento creo que baixei Claro, es que Son Simeone dos os que estaban arriba e algo máis porque algo máis. é Cando verdad, viches é o verdad. cambio... Pero os cambios que vos pareceron? A ver, vamos a ver. Pero non tú tiña ves los moito máis cambios, pa facer No, por cambios, eso vos lo pregunto. Claro, tú por ves eso los vos lo cambios y dices, ¿cómo vas a quitar a Lookman cuando está siendo el mejor jugador del partido, el único que está encarando uno pa uno, Pero O que está rompendo as Pero liñas, claro, Pero contra el Barça tamén lo hizo, tamén lo quitó, Pero eh. claro, si tú sabes que si Pero esta tu vez estaba jugador tocado. está entre algodones y está que en una jugada puede romper, Mario, pero tú escoitaches a rueda de prensa despois xa de Simeone cando dixo que sacou a Lookman e meteu a Sorloth porque quería que Julián Álvarez Claro. fixera. Eso dixo na rueda de prensa Sí. de Simeone. Que para min foi dixo despois xa sí que despois xa un foi partido bastante malo de Julián Álvarez, Despois xa foi excepto malo, de Julián. Para min sí, e vouno dicir porque Julián Álvarez é un xogador que para min ten que dar moito máis. Fai xogadas estelares, fainas. Ostras, Eu penso que vai no a mí Barcelona cando va po Barcelona. Fai Pa mí foi un xogadas partidazo, Pa mí foi un tamén. partidazo. Pois para min non, perdeu un montón de balóns No, ao borde mira, da área, presionó, moitos, moitos. Luchó, repartió juego, Eu non o vin eso. marcó. E Eu eso non o a mí vi. me pareció un partido Un moi flojo. palo. Leo, pois de cando Griezmann. veixas no Barça xa verás que xogador. Aí o Barça non me acaba de convencer para o Barça. Ese ven directo. Bueno, ahora estamos co Atlético El de Madrid. ten individualidades moi boas, pero non me gustou o A mí me partido parece Eu que creo la que o final único fallo Julián foi o Álvarez penalti, echou por lo demais, No, eu no, me lo no, creo. no, para Bueno, min pa non. min- Digo Pa mí foi perdir un un montón gran partido, eh. Pa Na mí segunda xogou parte ben. foi brutal. No medio da Joder, área. e na prórroga igual. Pa mí Eu creo xogou A mí ben. me parece que se echou el equipo a la A espalda. mí tamén me lo pareció. Eu a primeira parte foi un pouco floxa, pero despois xa vino moi ben, eh. A Eu primeira tamén. foi un pouquiño Vendo vino a máis pelota, floxa. repartindo Pa min quen juego, se botaron o partido á combinando. espalda foi Koke e Llorente. Koke y Llorente jugaron un gran Llorente, partido, sí, pero señor. Julián Álvarez echó el equipo a la espalda. también lo vi. Y el gol que metió Julián Álvarez está a la altura de muy pocos Pero, jugadores. evidentemente, as Uf. individualidades E remata sí. la cruceta. Y el remate Pero é que igual. tiramos, fíxate que na final tiramos de individualidades, de Lookman e de individualidades, porque era balón a Lookman, balón a Lookman, individualidades del e de Julián Álvarez E foi o que se veu do partido. Pero tú non te- Non foi un equipo, cando solemos xogar como equipo. E non xogamos como equipo, faltaba algo, faltaba Eso é o que cohesión. dicimos Guerra Non e yo. sei se o cansancio tamén pasou factura, porque é verdad que Llorente non pide un cambio nin por recomendación, Pero e pediuno. Non notarías algo tamén que Griezmann non foi Griezmann? Porque Griezmann sí que foi, Griezmann no estuvo a la altura de lo que es sí, eu Antoine Eu Griezmann. correu menos do habitual, Ah, pero sí que estuvo Pero Griezmann no tiene 20 años, intensidad. venía de una final, un partido muy complicado. Eu Griezmann y no vin tiene piernas. intensidad, De ser el o que mejor non contra lle vin Barcelona. foi correr Pero a yo creo que defender. es un problema de piernas, Griezmann. Pero Griezmann Es un cando problema de piernas. O Griezmann outro día contra o Barcelona fixo moi boa Igual que eliminatoria sí, contra o ya. Barcelona, que recibía o balón e tocaba o balón e Un partido e era que estaba dando sentido. E era o que daba, estaba dando sentido ao xogo Sí, do sí. Atlético de Madrid. Eu os toques vinllos facer, e vinlle pasar, e vin abrir huecos. O que non o vin é correr a defender como fai moitas veces, que sube, baixa, está aquí, está en todos os lados. Eu só a Griezmann o outro Y día luego non llo otra vin, cosa, la humedad en Sevilla, cuidado, a los jugadores les pesa Non mucho. sei, aí sabe mellor Mario que No, temperatura la humedad- facía por lá. Que temperatura facía Mario? 30 y largos. Uf, largos. Sí. Mira, e que vos parece? Pensades que ahora, con independencia do que salga na Champions, o ciclo de Cholo Simeone. Para nada. No, Eu creo que Choli El renovou, Lleva acabado 10 años. Renovou, renovou por unha temporada eu máis. fago esta reflexión. Para Para min sí. Para mí, para nada. Para Yo mí sí. yo me hago otra reflexión de la Para mí final sí. de la Copa. Si tú en la final de la Copa alineas o pones en el campo a los mejores jugadores, ¿por qué no pones a tu mejor portero? Aunque luego te salga bien. Ostras, a ver, a mí me parece eso algo injusto lo que estás diciendo. Sí, a mí tamén. Vamos a ver, Tamén, eu tamén. Muso lleva jugando toda la Copa. No, pero hablo de Remiro, hablo de Remiro sí, y de... sí. No, Leo, aí Escucha, eu vamos non a ver. comparto contigo ese A comentario. nadie se le ocurre Estaba dejar a facendo Llorente en el moi ben. banquillo, ni dejar en el No, banquillo. pero Pero que Muso fixo a Real? Que fixo a Real? No, pero hablo de la Real Sociedad, hablo de Remiro, que no jugó el portero titular. Ah, tú falas de Remiro. Ah, Remiro. pensei que falaba Que de portero de la selección. Ah. Bueno, pois si todo Igual, mira, Pois, E logo pois salió mira, bien, pero pois mira. pero se me hace extraño, non? No, porque apostou por ir en todas as eliminatorias da Copa e Claro. así Pero un al final adestrador es un título que te juegas Pero claro, que a lo mejor no lo No. Sí, pero tú tamén eso falo, estás xugando Sí. con ese porteiro. Sí, no. Ahora que E se chega á estaba final, facendo ben. e cámbialo. E Eso fixo o pois Madrid. ahora poñen ao Oblak. Claro, eso fixo o Madrid cando foi na Copa de Europa, Claro, ese que portero estuvo acompañaba acompañado por proceso. Luni, puxo Pois a mí me parece ao moi Courtois. injusto por el portero titular, eh. No, porque eso fala no Leo. Ah, eso ten que estar- Tú vas a xogar as eliminatorias de Copa do Rei hasta a final. Xa o falan entre eles Tú e non pasa imagínate, nada. Pois que en semifinales te toca un equipo débil y no pones a Julián. No lo pones en la final tampoco. No, pero é diferente. pero- Esos son A Real diferentes. Sociedad sabía con quen xogaba, sabía que xogaba pero contra o Atlético a de Madrid, reflexión que ao fas ti final. é correcta. O que non hai que entender é por que cambian para a Copa un porteiro por outro. Non o entendo. Eu tampouco o entendo. O que tú, e aí creo que estou con Mario, é dicir, si tú decides polo que se fala no vestuario, é dicir, oye, me va a jugar este durante toda a Copa. Coño, lo que non pode ser que o último partido, no, ahora no, ahora xoga. Pero bueno, también, tú imagínate que decides jugar con un portero, que todos los equipos juegan con un portero todas las Copa del Rey. competiciones. Sí. Menos el Barça. Entonces, ¿qué hacemos? O Barça Un sí. día se lesiona el portero titular y tienes que responder ya al instante. Es decir, cuando tú juegas la Copa y vas cogiendo una confianza, como pasó con Musso, que hizo unas grandes eliminatorias y quizás le sirvió para hacer otros grandes partidos en la Champions cuando Oblak se lesionó y en Liga cuando Oblak no pudo jugar. Entonces, ¿de qué sirve también un poco de que el portero suplente juegue las eliminatorias de Copa? Pues de que se vaya rodando en caso de que un portero titular Pero se tú dime lesione. cuántos años llevaba la Real Sociedad sin jugar una final. Cinco. Cuatro ou cinco. Lleva que ganó Cinco, cuatro cinco, copas, cuatro cinco. copas No, en su pero historia. a que ganou foi na Na pandemia, pandemia. creo, na pandemia. Na pandemia. 21, creo. 2021. Creo que no 91. Y no alinear a Remiro, que es un portero mundialista, Pero me parece moi arriesgado. Pero si A ver, nós falamos desde aquí, Aquí. pero non, a ver, hai entrenadores de porteiros, entón, cando lle dan a oportunidade a outro porteiro é porque lle ven condicións. Vou poñer aquí un exemplo aquí a Leo. Oh, tú acordaste o Barcelona cando xugaba a Copa do Rei, quen xugaba a Copa do Pinto. Rei? Así nos fue. Bueno, así non foi, é que xugou a final ou non xugou? La que, no, A final contra o Real Madrid xugou na Pinto. Sí. En Valencia. pero cuál, la que ganamos. No, a que perdemos. Sí ou non? Bueno, non foi culpa de Pinto. Ah, no, non, che estoy dicindo, pero Sí, pero eu non estoy de No, acuerdo pero con bueno, la cando fan eses cambios é porque realmente confían nos porteiros que teñen. Exacto. Claro, Llegar a un nivel. Non ten outra. Y Unai Simón también es el portero que ganó la Copa de la Eurocopa con España y la Copa del Rey hace un par de años o el año pasado la ganó con Julen, el portero que Sí, estaba en aí está no mismo, xogou Y además, los dos casos, el portero suplente fue el héroe del equipo. Igual que a Marrero, estás a Marrero, fixo un partidazo, fixo un parada no partido, e pois xa nos penaltis, pois o típico, Pois Julián Arousa. Álvarez que parece que está agafao. No, pero el de Soro fue moi mal tirado. Bueno, o de Solo sí, pero El o de Julián Álvarez El de Julián va a un lado, va fuerte, y bueno, si te lo para también hay que darle mérito al portero. sí. Pero el de Soro. Ah, a ver, de Julián siempre esperas mucho más. Porque Es un penalti, o sea, un penalti lo falló Messi contra el Real Madrid. Sí, pode fallar calquera, Lo puede pero fallar bueno, cualquiera. é certo que de A mí Julián tampoco sempre me parece esperas un máis. penalti mal tirado. A mí Eu Va penso, fuerte. No. Erika, que Julián El de Solo iba vai moi mal destacar tirado. cando Pero el de veña a Julián- Barcelona. Como lle pasou a todos os xogadores que foron do Atlético de Madrid a Barcelona? No, Atleti... Ah, vale. No. Vale, O único que non rendiu foi o Griezmann, pero xa viña o pobre. E Arda Turán? Ah, ese sí que foi un fiasco. Ese sí. Xa son No, dous, pues xa son dous seguide, fiascos. seguide. Bueno, pero a terceira vai a Pero vencida. despois cando veñen pa aquí, sí Pero mira, despois Luis xa cando Suárez, van- mira que ben nos rendiu. Despois xa cando van, Bueno, non sabes. también hubo a la recíproca tamén hubo un par de fichajes interesantes. Eh. Depay, Ah, Sí, que foi do Barcelona sí, pro correcto. Atlético. Lenglet, David Villa. Sí, Lenglet metermos aí, creo que Erika, eu Lenglet creo que David meteron Villa tamén nos saliu ben. Claro, exactamente. David Villa foi dos mellores que saliu, creo. Con Cora, creo que como é, colabora co Atlético Sí, Madrid, director deportivo ou algo así é. O alemán. Conselleiro, non sei, Sí, consejero algo así, de O alemán, o No, No, David Villa, David Ah, David Villa. sí, a David Sí, Villa. sí, sí, que está en E se nos remontamos en tiempo, Schuster. Xusto. Que quedou en Atlético. Bueno, pero Con Schuster, todos. eso xa vamos a unhas épocas xa moi pero Schuster pasou os tres equipos, eh? Sí. Os tres grandes de Bueno, España. eu digo que Julián vai destacar muchísimo. Sí. Penso que vai ganar o Balón de Ouro en Barcelona. Estaba, Mario, ali o No, lado da nosa direita hoxe ven. No, gústame, gústame a mí gústame moito Leo ese di que xogador. non. A mí non me gusta moito. A mí Di Leo que gústame non. moito. A ver, tú que dis, Guerras? Eu Sí, cambiáballo por sinceramente. Lewandowski, Lewandowski Atlético de Madrid. Sí. No, No, por Araujo, no, pero por Araujo. sinceramente Eu Ferran. Non Polos creo dos. que sea o que lle fai falta ao Barcelona tampouco, eh? No, Ao Barcelona faille falta gol, eh. Ao Barcelona faille falta Gol. un, por decirlo de algunha maneira, un Sorloth. Sí, eu tamén estoy de acuerdo. Porque sobra, ahora Lewandowski está en época de retirada e faille falta máis ben un Sorloth, non un Julián Mario. Álvarez. Ten, Coincido nese con el perfil Atlético, ten sí, coincido. cousas moito mellores O Barcelona, eh? o que lle fai falta é non encaixar en todos os partidos Exacto. algún gol. Ei, exacto, eu creo que Eso que lle fai Bueno, falta. é que Es esa que- defensa tal de Ese es un Puyol y Ese planteamiento Tarde. que respeto de Flick no lo puedes hacer en todos los partidos. Es decir, en la Liga te vale porque siempre vas a meter un gol más que el rival, porque es el Barcelona. Y al Alavés, al Getafe, al Mallorca, sin faltar respeto a todos esos equipos, siempre vas a meter un gol más porque tienes mucha más calidad. Pero a la que llegue un equipo medio serio, con ese planteamiento, no es que solo encaje goles, es que al mínimo error te quedas con un jugador menos, como ya pasó en los Pero es el estilo de juego que está tiene. moi ben o debate, Bueno, pero que tampouco ten unha defensa como tiña no seu Xa, momento. pero, está que moi ben o debate, pero deixadme que temos que marchar uns minutiños e xa regresamos. E seguimos. E onde te vas? No, vou.